Dígolles unha cousa, os cruceiros últimamente botaron un mal de ollo porque se non era suficiente co do antivirus no ómnibus, levamos xa 2 embarcacións afectadas por un gromo de norovirus ou que é o mesmo unha gastroenterite aguda. O último caso nun cruceiro que atracaba esta fin de semana aquí en Galicia. O transatlántico Envision chegou o sábado pola mañá ao peirao da Coruña con máis de 1.700 pasaxeiros que pasaron o mércores confinados en Burdeos. O motivo, a posible relación entre o falecemento dun británico duns 90 anos e a aparición de 50 casos de vómitos e diarrea en plena viaxe. É que este buque está afectado por un gromo de norovirus, un virus altamente contagioso. Basta unha mínima cantidade para desencadear un cadro de gastroenterite nun espazo pechado. Con todo, finalmente confirmouse que o home sufriu un paro cardíaco polo que o buque seguiu a súa travesía. Con total normalidade desembarcaron na Coruña despois dunha hora e media na que os técnicos de Sanidade Exterior comprobaron que se cumprían todas as condicións sanitarias. Así foi polo que deron luz verde á saída de todos os pasaxeiros agás os 21 contaxiados que permaneceron confinados. Despois dunhas 11 horas de parada en terras galegas, o cruceiro finalizaba a súa escala máis mediática e seguiu co seu rumbo. Mentres, moitos aínda se preguntan: ata onde pode chegar a expansión do norovirus? Claro, porque todas as noticias en torno a estes gromos de norovirus foron bastante inquietantes, non? Viñamos con resaca do antivirus, pero claro, que é o norovirus exactamente? Pois o norovirus é o virus que máis problemas gastrointestinais provoca no mundo e sempre, ou seja, realmente o norovirus non é nada novo, non é algo especialmente preocupante, é un virus que é moi habitual en bufets, en comedores escolares, en sitios pechados onde temos ese comedor que manipula moita xente, os típicos bufets libres e demais, onde moita xente toca todo e moita xente manipula non moi ben os alimentos e contáxase moi rápido e acaba provocando ese cadro de gastroenterite vírica. Non é nada especialmente grave, a non ser que sexas pois, ou un bebé ou unha persoa moi maior con unha saúde moi frágil. Senón, non hai ningún problema. Claro, porque o que se di sempre sobre este tipo de virus pasaba tamén no cruceiro, que a xente ia caendo como chinches, é dicir, son moi contagiosos, non? Moitísimo, contáxase moi rapidamente polo que decimos, porque é un entorno pechado, como pode ser pois, un comedor escolar ou como pode ser, por exemplo, unha residencia de maiores, unha gardería, onde ao final a xente convive moi preto, todos tocamos todos imos tocando todo e ao final contáxase moi rapidamente, pero sempre a causa vai estar ou nunha mala manipulación dos alimentos ou nunha mala hixiene de mans das persoas que toquetean todo no comedor. Pero todas as gastroenterites son iguais ou hai tipos de gastroenterites? Hai diferentes tipos. Hai gastroenteritis provocadas por virus, como sería o norovirus, que a máis frecuente é o norovirus, logo hai nas bacterianas e tamén hai nas por inxerir alimentos en mal estado. Entón, che parecimos como repasando un pouquiño... Pois, por exemplo, a gastroenterite vírica, non? A do norovirus. A do norovirus, que pode ser por un norovirus, un rotavirus, un adenovirus, pero a maior parte deles vai ser por ese norovirus que agora está tan de moda. Pois como se contaxa? De persoa a persoa, tocando, é dicir, tocando eses obxectos, eu coas mans contaminadas por ese norovirus, como se contaminaron? Pois porque fun ao baño e non me limpei ben de todo as mans. Entón, que vas con esas mans contaminadas de virus, vou tocando a culler de servir, vou tocando os vasos, vou tocando todo por ali, ti vas detrás, tocas tamén, porque ese virus non o vas ver, e logo levas as mans á boca e xa contaxiada de norovirus. Por eses obxectos, por esas superficies que imos tocando todos nese espacio tan pequeno. E que síntomas provoca? Pois os síntomas van a ser basicamente vómitos, dor abdominal e diarrea. A parte boa que ten é que duran moi pouco tempo eses síntomas. Empezan máis ou menos ás 12 horas despois do contaxio e normalmente ás 48 horas xa desapareceron todas as síntomas. E o que hai que, sobre todo, quedaron aillados nos camarotes para evitar seguir contaxiando o resto da xente. Pero é unha cousa rapidiña, en 12-48 horas, a duración 1-2 días, como moito 3, e xa desaparece. Pode dar algo de febre, pero tampouco é moi alta. E tratamento da gastroenterite vírica, que hai que facer? Pois o tratamento basicamente máis importante de todo é a rehidratación. Estamos perdendo moitísima auga por culpa desa diarrea e deses vómitos e o máis importante é repoñer esa auga. Podemos beber auga, pero o ideal sería beber auga con sales, é dicir, porque estamos perdendo auga e sales minerales. Entón, o que temos é resoluciones de rehidratación, como pode ser pois
pois, es que tapamos na farmacia e demais. Eso sí, nunca os típicas bebidas para deportistas o Aquarius mítico, que bebe Aquarius cando estás con diarrea. Pois para nada. Non. É dicir, leva auga e leva sales minerales, é certo, pero non as que precisamos. Estas bebidas están pensadas para repoñer o que perdemos no sudor, pero no sudor non vamos perder as mesmas sales nin a mesma cantidad que cando temos un problema de gastroenterite vírica ou bacteriana ou porque estamos indo baño seguido. Así que hai que repoñer auga e sales, pero non necesitamos os azúcares desas bebidas. Bueno, pois isto con respecto a gastroenterite vírica, non? A Sí. norovirus, a gastroenterite do cruceiro, para entendernos. Pero que hai da gastroenterite bacteriana? Pois no caso da gastroenterite bacteriana é un pouquiño diferente. Por qué? Porque o contaxio normalmente vai a ser por alimentos en mal estado. É dicir, non se contaxa tanto de persoa a persoa, que pode tamén, pero non é tan habitual. O máis habitual é que alimentos que están en mal estado e os comemos sin darnos conta, entón os síntomas poden empezar máis rapidamente. Vemos que ás 6 horas xa podemos empezar a toparnos mal. Empezan eses síntomas que van a ser pois o mesmo, esa diarrea intensa, esas náuseas, ese dor abdominal tipo cólico, e vemos que a duración vai ser máis ou menos de 3, 5 días, pode chegar ata 7. Dura máis tempo, tarda un pouquiño menos en aparecer, pero vai durar máis tempo esa sintomatoloxía. E ollo a febre, porque aquí sí que vai ser un síntoma diferenciador, e que vimos ver unha febre alta que non veíamos no caso do virus. É dicir, é un pouco máis grave, non? Entendéndote a bacteriana, que estuve acordando que eu creo que falamos dela hai uns meses nese festival de música que houbo aquí en Galicia, onde moita xente comeu unha tortilla que estaba en mal estado, non? Aí estaríamos ante unha gastroenterite bacteriana. Vemos que a causa que decíamos eran eses alimentos crus ou mal cociñados, ese sushi, esa tortilla en mal estado, esa carne ás veces que non se pasou todo o que se tiña que pasar, estaba en mal estado, e vemos que o contagio vai se producir non tanto de persoa a persoa, pero sí como neste festival, por comer ese alimento en mal estado, os síntomas duran bastante máis tempo e a febre vai ser máis alta. Pois, Héctor, como empeza agora a época da tortilla, da empanada, da ensaladilla rusa, cales dirías que son como para facer un ranking de alimentos cos que temos que ter especial cuidado para non contaminarnos? Os que máis digamos que nos poden provocar este tipo de gastroenterite porque se estropean máis, se estráganse máis habitualmente. Pois vemos, por exemplo, un clásico do verán que sería a tortilla. A tortilla falábamos agora mesmo dela e si é certo que pode contaminarse moi facilmente e podemos acabar con ese problema intestinal. Pero un clásico tamén moi coñecido do verán que nos gusta sempre moito é a ensaladilla. Esa ensaladilla que leva maionesa. E que ocorre coa maionesa? Pois moito ollo que cando suben as temperaturas témola que ter sempre en frío porque pode empezar a crearse unha salmonela, etc. Temos tamén os ovos, outro clásico tamén que pode estar contaminado perfectamente, ou o marisco que se non se conservaron de xeito axeitado pode acabar provocándonos ese cadro. E por que teño aquí froitas e verduras? Pois precisamente porque hai que lavalas sempre, porque ás veces pois collemos unha verdura que, bueno, lávola así un pouquiño rápido e xa a como, non? Porque non pasa nada, que da casa ou a merquei aquí unha persoa de confianza. Debemos lavala e desinfectala sempre con cuidado porque pode vir contaminada da terra perfectamente e pode acabar provocándonos este cadro de gastroenterite. Héctor, cando acudir ao centro médico cunha gastroenterite? Pois iso é moi importante porque ás veces a xente en canto vai unha vez xa ao baño xa vai correndo, non? O Paco ou o centro de saúde, é que fun unha vez ao baño estou con algo de gastroenterite. Bueno, pois realmente, se non somos persoas de risco, é dicir, se non somos ou un bebé ou un neno menor de 5 anos ou unha persoa pluripatolóxica ou co sistema inmune comprometido, podémolo tratar na casa sin ningún problema, inicialmente. Eso sí, se vemos que a febre non baixa, que levamos 2-3 días con febre que non baixa, vemos que os vómitos é algo constante, algo que non das cortado e que é constante, a dor abdominal que non solamente son eses cólicos, senón que é realmente moi intenso, ou vemos tamén que aparecen eses signos de deshidratación, a boca moi seca, que os ollos afundidos, que realmente vemos que nos mareamos, que temos eses signos graves de deshidratación ou que aparece sangue nas feces. Entón, neste caso sí, que non hai que dubidar, hai que ir a tratarse, se vemos que non melloramos, pero de inicio, unha persoa sana sí que pode tratar perfectamente este cadro na casa, porque vai durar, como digo, normalmente 1-2 días, moito como moito 3. Héctor, que precauciones temos que tomar? Antes falábamos aí, por exemplo, do buffet libre, non? Dos hotéis, nos cruceiros. Seguimos, por exemplo, un festival onde hai moitos produtos como temos aquí por riba da mesa. É dicir, que está nas nosas mans para evitar contaxiarnos dunha gastroenterite?
Pois precisamente o máis importante está nas nosas mans precisamente, porque non as lavamos todo o que deberíamos moitas veces. Si é certo que cando foi o coronavirus todos lavábamos as mans moitísimas veces, empregábamos este xel hidroalcohólico que todos coñecemos unha e outra vez botábamos xel hidroalcohólico, e agora eso quedou un pouco no olvido e temos que volver a ese lavado de mans. É a mellor ferramenta que temos para evitar os gromos de gastroenterite. Lavar as mans tanto as persoas que van manipular os alimentos como logo nós como comensales. Lavar sempre as mans, o ideal auga e xabón, nada máis, simplemente sinxelo, se non o temos, xel hidroalcohólico. E logo, por suposto, unha conservación axeitada dos alimentos. Estes produtos na neveira, non? Sempre na neveira, sempre frescos, pero sobre todo o máis importante ese lavado de mans. Bueno, pois quedamos con estes consellos. Grazas, Héctor.